É que, claro, temos que facer o sketch desta noite, vamos a facer tamén referido ao clima, referido ao frío, porque diríades vos, fai frío aquí como estarán en Groenlandia. En Groenlandia... En Groenlandia andan quentes por outras cousas, pero ali frío hai. 10 e 11 minutos da noite, conectamos en directo con Groenlandia. Eva Iglesias. Que tal? Que tal? Estás en Groenlandia, non? Fai moito frío, No, o que vexo que en Groenlandia fan como en Galicia. Cada un fai a casa onde lle dá a gana. ¿Sabes? Uno fai na aquí, outra lá. Bueno, o que veña a meter o alcantarillado, que se busca vida para arriba. Cada un onde ten terras, non? Sería. É que agora xa sabemos todos que as casas en Groenlandia, porque vimos imaxes estes días, son de colores todas. Claro, porque senón non se ven. É que claro, non se ven, non se ven no medio. Vamos conectar en directo con Groenlandia, a ver como está a cousa. En concreto, aínda que non parezca, esa é desplazada onde está a noticia ahora mismo, a gran Marilú. Aplauso para ela. Moi bons días a todos. Hoxe especial das mañás de Marilú dende Groenlandia, dende o punto máis quente da noticia. Bueno, o de quente é un decir. Por iso desplaceime hasta aquí, a zona cero da noticia, zona cero ou máis ben baixo cero, porque mirade que frío fai, está todo completamente nevado, como din aquí en Groenlandia din, fai un frío de carallo, E estou pasando casi tanto frío como cando fixen a cobertura da festa do cocido de Lalín. Casi, Agora mesmo hai unha temperatura de menos 36 grados. Fai tantísimo frío agora mesmo que a xente que vive aquí en Groenlandia non sae das casas. Está todo o mundo metido nas casas, non hai ninguén pola rúa, o que dificulta ter algunha declaración in situ, pero permaneceremos aquí á espera do que pasa para seguir informando. Devolvemos a conexión aos estudios das mañás de Marilú. Ben, vamos fora, non? Vale. A que hora entramos ahora? Vale. Hola, buenos días. Hola, que tal? Pareceume que falaba gallego. Son da Televisión de Galicia. Sí, somos da Televisión de Galicia, as mañás de Marilú. Sí, que tal? Pero usted é galego? Sí, claro, sí, son gallego. Bueno, casi da Coruña. E que tal? Sí. Moi bien, sí. Joder, pero non contaba eu. Non contaba eu con... No, é un micro. É un... Pensei que era un carro. No, é un micro. Sí. Joder, por que alegría ver a... Mandáronnos aquí a... Bueno, a... Joder, somos máis gallegos ahora en Groenlandia que en Toronto. Sí. Moi bien. E que tal está? Mal. Por que? Mal, menos mal que viñeron. Polo frío, non? No, que frío, ni que eu que iba a pasar os bravos a Calvos de Randín. A mí o frío non me afecta. Pero, se non é moito preguntar, canto tempo leva vostede aquí en Groenlandia? Moito. 15 anos. 15 anos levo aquí, vin daquela, para montar un negocio, por traballo. Ah, vale. Dixen eu quería plantar kiwis, e dixen eu, onde é o sitio de kiwis? Bom, e mirei, efectivamente, Nueva Zelandia, pero confundíme no billete de avión e para Groenlandia. Bueno. E yo toda esta finca de aquí, Eso é seu. está toda plantada de kiwis, non? Espero que saian, pero están aí plantados. E que tal se adaptou vostede ao ritmo de vida daqui en Groenlandia? Bueno, isto sempre foi moi tranquilo, isto é unha zona moi tranquila, hombre. Sí, ¿no? Pasa que agora desde que empezou o rollo de Donald Trump, ostras,
Ahora a cousa acelerouse, Sí? Ostras, ahora sí hai Non sei. lío, Sí, ahora hai follón, Pues, bueno, aparentemente parece que está todo tranquilo. Aparentemente, hostia, mira, aí isto, mire, parece unha foto, pero non é. Non é, non? Ahora hai un follón, Pero que follón. hoxe pola mañá, un bombardeo. Ás 9 menos cuarto, iba eu coller os grelos, que normalmente vou ás 8, pero deixei no para 9 menos cuarto, un bombardeo. Non me Bombas, diga. bombas. Sí. Bombas. Pero empezaron xa... Mire vostede como neva. Que está Pero nevando. é neve seca, non mire, non mancha. Bueno, É neve seca. pero escoíteme, pero como bombas? Bombardeo. Pero, Bum, pa. pero empezaron os enfrontamentos. Bombardeo, pero bombardeos, uns petardazos criminales. Isto xa peta, pa. Parecía unha película do Oliver Laxe de petardazos que había. Pum. Madre mía, pues non me podo creer todo o que me está contando, porque, según os xornais, din que Trump chegou a acordo coa OTAN e que non vai invadir Groenlandia, ao final. Eso dicen os xornais. Din os xornais. Os xornais tamén dicían o lunes Capricornio, buena semana en el amor, e deixou unha muller o martes. Bueno, pois a verdade é que me acaba de deixar máis frío do que estou, pero... Isto é o que hai. Vostede podería contar isto dos bombardeos en directo para toda Galicia, que nos... Me gustaríame, claro, si Sí? pode ser, claro, sí. Vale, Sí, eu quero que, por favor, que veña a Xunta de Galicia con un helicóptero, que me saquen de aquí, por favor, ahora mismo, que veña o conselleiro de infraestructura, o que enseña, e que me saquen de aquí, No, supoño que... no Elimer 4, Elimer 5, que veña aquí, que me saquen de aquí, por favor, polo que me veña un está contando, helicóptero, a que me cousa- saque de aquí. A cousa está mal, Sí, sí. por favor. Compañeiros, por favor, sí. Eu estou pasando moi mal. Dádeme conexión, que teño unha exclusiva. Sí, unha exclusiva internacional. Ides flipar. Veña. Quere que lle- Paro ya neve. Que? Paro ya neve, se quere. Vale. Paco, pecha ya neve. Vale, listo. Que moita neve tamén en Palaga. Compañeiros, estamos en directo aquí dende Groenlandia. Estou, atopeime con un veciño. Como se chama, perdón? Sí. Como se chama? Sí. Como se chama? É que gustaríame José, José. Manuel, José Manuel. Luis, Como se chama, perdón? Juan Manuel Rubalcaba. Pero que está dicindo? A ver, por favor. Bueno, é que eu prefiero permanecer no anonimato. Xa, pero é que estamos en directo, non... Compañeiros, estamos agora mesmo cun emigrante galego que está a vivir algo que ninguén se espera. Zúrzame a cara, fájamo... Xa, pero é Oso que se fai o... Pero que non podemos porque estamos en directo. Pixelar, non, Sí. estamos en directo. Sí. Vamos a ver, estamos en directo agora mesmo nas mañás de Marilú. Sí. Eu pregúntolle, José, como está a cousa aquí en Groenlandia? Pois ahora mismo hai 30 grados bajo cero. Aquí considérase frío. Vale? Sí. Pero bueno, eu estou manga corta porque... No, xa vexo. Por qué? Por que estou manga corta a 20 grados? Non sei. Por qué? Porque non teño chaqueta. Se tuvera chaqueta, botaría a chaqueta, pues. Vale. Coste que isto non é como en Galicia, Aquí non é un frío como en Galicia, este é frío seco. Vale. Seco que te queda seco, e que te quedas sentalado. Sí, pero non quería falar do frío. Sí. Quería, por favor, que nos fale das bombas, que nos fale dos bombardeos. Non? Dos bombardeos. Que bombardeo? Os bombardeos dos que me falaba antes. Aquí non houve nunca bombardeos aquí. Escoitaríanse que eu vivo aí nesta casa de aquí.
Aquí nunca houve... Pero vamos a ver, se me acaba de decir vostede, ahora fai nada, acábame de decir... No, Aquí non botan nin bombas polas festas, vai haber bombardeos. Aquí non se pode botar bombas polas festas, non botan fuegos, porque aquí, co frío que hai, a pólvora non explota. Ponse un tío con micrófono e fai... E bombardeo non. Sí, devolvemos a conexión aos estudios das Mañás de Marilú. Seguiremos informando dende aquí, dende Groenlandia. Gracias. Pero pódese saber por que non dixo dos bombardeos? Oh, puxeme nervioso. Pero... Puxeme nervioso co directo. Pero vamos a ver. Hai enfrontamentos, sí ou non? Home, si entran aquí os indios, os vaqueros, e venga flechazos para un lado para outro. Hai, como se chama... Escaramuzas. A empanada tamén, sí. Botalle ca escaramuza, botalle pode ser de sardiña, do que seña, sí. Pregúntolle un veciño meu saleu onte pola mañá e perdeu un ollo. Como? Onte pola mañá, co follón que hai aquí, bombardeo, tal, ca guerra, perdeu un ollo. Cansámonos de buscalo, dixen eu. Cando non o busques, ha de aparecer. A ver. Estuvemos buscando toda a mañá o ollo, non lo veo. Carallo vas ver, non o vexo eu, valo ver tú. Pídolle, por favor... Aparto, o dolor sempre estaba... Pídolle, por favor, que me conte isto en Se directo, perdeu un ollo, por favor, porque o mundo ten que saber o que está... Joaquín. Ten que saber o que está pasando aquí en Groenlandia. Sí, Podería contarmo en directo? Sí, a verdad, solo ten un camino. Vale, bien. Compañeros, por favor, dádeme conexión outra vez, que agora... No, sí, agora sí que sí, Sí. No, teño unha exclusiva aquí de flipar. Veña, vamos, Ben, seguimos en directo aquí dende Groenlandia nas Mañás de Marilú porque, atención ao titular, temos ao primeiro ferido de gravidade do conflito Estados Unidos-Groenlandia. Un cidadán groenlandés perdeu un ollo baixo fogo inimigo. Temos unha testemunha. Contenos, por favor. Pero aquí en Groenlandia. Mira que conozco eu todo isto. Houve un veciño que perdeu un ollo. Xa encontrará, cando non busque xa encontrará. Eso non é... Pode ser ao mellor da batalla. Houve unha batalla. Das batallas das bolas de neve. Andan con bolas de neve, os cativos, para arriba, para baixo, e perdes todo. Aquí perdese todo, aquí non se encontra nada. Aquí non se encontra nada porque é todo blanco. Ben, compañeiros, nada, devolvemos a conexión ás Mañás de Marilú porque está claro que aquí non hai nada que ver. Informacións contradictorias. Pero vamos a ver, pero vostede que me está vacilando. Pero pódese saber, cando non estamos en directo, contame unha cousa, e cando entramos en directo, conta outra. Por favor. Que non me atrevo a decir a verdad, porque teño medo que veña Donald Trump encima de min e me... Que non vai vir. Vamos a ver. Teño medo. Eu, mentres que esteña aquí, estou en peligro, ou me sacan daqui... Non se preocupe por iso, vale? O sea, encargo meu de protexelo. Cando acabemos o directo, levo conmigo para Galicia. A Galicia ou para Vigo, para onde queiran, pero sáqueme de aquí. Pero, por favor... Sáqueme de aquí. Solo lle pido unha cousa. Sí. Que conta a verdad. Vai contar a verdad? Sí. Veña, por favor, compañeiros, dádeme conexión outra vez. Xa sei que parece que estou de coña, pero non. Veña. Queredes facer o que vos digo que son eu a directora do programa? Vale. Que ben se porta, Vamos alá. Bos días outra vez, perdón, queridos televidentes, polos erros anteriores, pero ás veces, bueno, contar a verdade, pois non é fácil, verdad? Verdad? No, a verdade... Pero agora vai a contar a verdade a todos os nosos espectadores, a que sí? Sí. Ben, pois, por favor, contenos a verdade. Vou dicir o que quixen decir desde o primeiro momento. Por favor. E é a razón pola que estou aquí en directo na televisión. Está vendo toda Galicia ahora mesmo? Toda Galicia. Pois a verdade só ten un camiño e este é o que lles quería dicir. Véndense dúas fincas en Camariñas
de 14 cerrados cada unha a moi buen precio. Oye, que abrigo bueno ese, Reversible. ¡Buah! Ese abrigo bueno, Reversible,